Esta pasarela que atravesa Alfonso Molina na Coruña leva 2 anos pechada. A veciñanza está todo este tempo pedindo que se reabra, pero agora fanno con maior urxencia tralo atropelo mortal dun home de 83 anos o pasado domingo mentes cruzaba a AP9 a entrada á cidade. Falan de perigo real de atropelos e dun auténtico inconvinte para a xente da zona, xa que non teñen acceso a algunhas paradas de autobús e se veñen cargados ca compra teñen que facer rodeos de varios kilómetros. Despois desta última morte, a demanda dos veciños parece adquirir máis urxencia e sentido ca nunca. Necesitamos que se abra a pasarela xa. É algo que non podemos esperar máis. Abran a pasarela, pero se leva 2 anos cerrada, carai. Porque como ves, o que é a pasarela non lle vemos que lle pase nada. O pobre quixo cruzar para o outro lado para ver se podía pasar para outra pasarela, xa que esta estaba cerrada, non sabía que estaba cerrada outra tamén, pero coa mala suerte que ve un coche levouno por diante. Levamos 2 anos así e o raro xa é que non pasara antes. É unha desgracia que, que pasara o que pasou, pero é moi comprensible tamén. Un rodeo importante é que non tenemos salida, porque por ofimático tamén dá unha de voltas da leche, o sea, é que nos han encerrado. Claro, ao estar a pasarela cortada impídenos a todos os veciños, a xente de fora poder vir. A maioría da xente deste barrio é xente maior e a xente nova pois ou ten a sorte de ter coche ou non. Entón, claro, a xente como min que non ten coche, pois é moi difícil. Estamos separados pola autopista e por Alfonso Molina, pola avenida, e a xente ten que seguir cruzando. De feito, isto pertenece á parroquia del Viña e nos teñen o paso absolutamente cortados. A ver, é que mira a distancia, son kilómetros estamos falando, que simplemente esta costiña que ves aí xa é moito tramo. Unha persona de 80 anos que se queda en casa. É moi peligroso ese traxeto porque pasan os coches, hai un arcén non solamente estreito, senón que xuntanse tanto coa salida da autopista e o cruce coa avenida Alfonso Molina, hai veces que dache pánico andar por aí. Se unha persona que conocía esta zona chega aquí, encontra esa sinal que di que está cortado o acceso e non conoce máis opcións alternativas, probablemente puido ver como algo pouco peligroso cruzar estes 2 carriles, pois son 2 carriles, e logo continuar coa seguinte pasarela, porque son 2 pasarelas conectadas, cada unha para unha vía. Que temos que estar outros 2 ou 3 anos así? Eso non é concebible. E encima, claro, por aquí parece que non que está descampado, pero hai moita xente maior. O que nos din é que lles exigiron que abran xa dunha vez, que no momento que de verdade vayan a cambiar os tubos que hai polo medio, que corten e que despois volvan a abrir. Pero, claro, levamos así 2 anos, e 2 anos tamén reclamando o Concello.